Aquí comeza Historia e Historias, o voso espazo no Galiportus, onde degrañaremos a historia con rigor e amenidade. Cambedo, xunto Souteliño e Lama de Arcos, son tres aldeas hoxe portuguesas pertencentes ao concello de Chaves e limítrofes cos concellos de Oimbra e Verín. Trátase dos povos promiscuos da raia ourensá entregados a Portugal a troques de Meaus dos Mistos, Rubiás e Santiago dos Mistos, os tres povos hoxe galegos que constituían o Couto Misto. Iso foi unha das consecuencias do Tratado de Lindes, asinado en Lisboa no ano 1864, cando, consolidado o liberalismo nos estados portugués e español, se pretendeu arranxar de forma innatural e ahistórica os lindes que delimitaban os respectivos territorios sen respecto nin consideración algunha dunhas realidades xurídicas e vivenciais consideradas propias do antigo réxime e que, consecuentemente, non tiñan lugar no novo ordenamento territorial e xurídico auspiciado polos estados burgueses. Mas non debemos confundir os promiscuos cos mistos. Os segundos tiñan un sistema de privilexios propio, respectado non podían ser de outra maneira polos reis de Portugal e das Españas. No Tratado de Lindes, sen dúbida, foron os que máis perderon. Os promiscuos non tiñan dereitos diferenciados, mais o risco que separaba o reino de Portugal do da Galiza pasaba polo medio da poboación, ás veces polas casas, o que, xunto ao feito de ser periferia respecto dos respectivos estados e non ser territorios de grandes recursos e riquezas, favorecía o poder escapar das inxerencias propias de calquera estado. Prácticamente até a segunda metade do século XX os habitantes destes territorios tiñan un maior relacionamento co veciño do outro estado. A rede de estradas, a economía marxinal, a prácticamente nula incidencia do sistema escolar algo teñen que ver no feito de que o cotiá non teña que ver cos estados. Circunstancia que, pensamos nós, contribuirá a que en tempos convulsos de inseguridade e persecución política estas terras fosen lugar de paso cando non de acollida daqueles que procuraban a liberdade que se lles negaba na súa patria. Isto é o que escribe a introdución de Cambedo da Raya, este é o que se escribe, como dicimos neste fantástico libro, Cambedo da Raya, 1946, Solidariedade galego-portuguesa silenciada. Libro editado pola Asociación de Amigos da República de Ourense, que conta con numerosas aportacións dos autores diversos, neste caso tamén cunha introdución posterior de, por exemplo, Xosé Luis Méndez Ferrín. Hola, moi boas, aquí estades no Galiportus neste especial Historia e Historias, falando un pouquiño da historia galaico-portuguesa, das pequenas historias tamén anónimas, silenciadas neste caso, historias que, demostran o que fomos e o que somos. E, como non, historias a que nos axuda sempre nesta sección tan especial a descifrar a historia, que diría outro, estas pequenas cousiñas tan interesantes, o noso querido Abrando Arraca, o historiador particular noso. Moi boas. Hola, moi boas. O mestre de todo e alumno de nada, non? É así. Dicía outro. Aquí estamos, como decimos, falando hoxe de Cambedo da Raya. Ao revés, de feito, alumno de todo e mestre de nada. Digo que aquí estamos no noso especial hoxe falando de 1946, sí, xa choveu. Anos despois da
de que acabara a Guerra Civil e anos da fame, os anos 40, que isto de Cambedo da Raya e que esta frase final que acaban de escoitar de que esas terras eran lugar de paso cando non de acollida, cando se procuraba para moitos a liberdade que se les negaba da súa patria. Abraham. Pois sí, eran poboacións que tiñan ese pasado promiscuo, non? Que non quer dicer que estivesen todo o tempo así promiscuamente relacionándose entre eles, senón que tiñan ese carácter, non? De ser como unha sorte de terra de ninguén, non? Durante moito tempo, ata a década de 1860, non? Que se acaba colocando os marcos que se poden percorrer pola fronteira, e entón eran núcleos nos que esa fronteira, que é unha liña imaginaria, estaba completamente desdebuxada, e sempre se fala do tema do contrabando, do tráfico, de demais, mas non sempre foron mercadorías lícitas ou ilícitas, senón tamén persoas, non? E moitísimos matrimonios mixtos, moitísimas relazóns e moitísima solidaridade. E a que se refire Ferrín nesa introdución? Pois precisamente a esa xente que acabada a Guerra Civil e xa durante, porque no caso galego desde un comezo que houve foi posguerra e represión, esas brigadas de resistencia que se foron organizando no norte de Portugal e que se xuntaron en Cambedo que chegou os nosos días de milagre, e xuntáronse para valorar que vai pasar agora, non? Porque unha das esperanzas da xente republicana era que, tendo sido beneficiado do apoio alemán e italiano, non? A España franquista, e tendo tendo esa neutralidade ambivalente por parte de Franco durante a guerra, non? Porque era esa neutralidade que enviaba adeptos coa División Azul a combatir a Rusia, que lle enviaba comida, que lle enviaba que permitía que os alemáns explotasen o wolframio. Pois o que esperaban era que a ditadura franquista, depois duns anos entre o 39 e o 45 de dura represión, que caese igual que caeron a Alemanha nazista e a Italia fascista, mas que se decidiu? Pois que non. Os potencias aliadas occidentais, non? Inglaterra, Francia e sobre todo os Estados Unidos decidiron que Franco era un tampón cómodo face á ameaza da influencia da Unión Soviética, que controlaba en certo xeito todo o que era a Europa Oriental. Nesa xuntanza de bandas guerrilleiras que había infiltrados da Guerra Civil, como non podía ser a excepción, non? E por volta do 19 de decembro de 1946, 1.200 efectivos da Guardia Civil e da Guarda Nacional Republicana e tamén axentes da PIDE rodearon Cambedo, onde estaban eses guerrilleiros, e a base de morteiros comezou unha batalla que acabou con mortes, con feridas que aínda non acabaron de fechar, e con prisión para moita xente. Di, efectivamente, despois desta pequena introducción que creemos que é das propia Asociación de Amigos da República de Ourense, sí que ven un pequeno poema de Xosé Luís Méndez Ferrín, que é un pouco a raíz do que comentas, sí que fala deses palleiros en lapas, dese can que arrastra o intestino, vacas loucas, arden da corna lírica, a res cos ollos fora. Vexan as persoas humanas baixo mantos de estrume. O día no que morreu Portugal, a España era como esta polo bode das súas enxebres sombras inferiores. Chora o Imbra, Carpe en Vilarello, Rabal e Outeiro Seco, Dei Caberín e Chaves chega a Lavareda. Eses morteiros que fixeron de Cambedo un punto neurálxico da represión e da guerra de guerrillas. Sí, de facto o que eran as cuadrillas guerrilleiras do norte de Portugal, non? Esas acabaron prácticamente desmanteladas, e sabemos os nomes das casas en Lapa, das palleiras en Lapa, non? Eran a casa da Escolástica, a casa do Mestre, a casa da Adolfo, a casa da Silveira, a casa da Engracia,
Unha delas, que foi a que ficou máis danada e destruída polos morteiros, pois aínda está hoxe caída, non? E as súas ruínas pois son unha memoria dese acontecemento. Ali morreron Bernardino García e Xoán Salgado, o coñecido como Gaiteiro. Ali morreron eses dous guerrilleiros. Foi preso Demetrio García Álvarez e Manuel Bárcea. E con Manuel Bárcea, a irmá de Demetrio García, da que espero que mo perdoe onde queira que este a pobre da muller, porque non me lembro o seu nome. Ha de aparecer por aí no libro. E é atroz. Manuela García decías, Manuel Bárcea. Efectivamente, Manuela García. Que dado o seu carácter tamén de dobre nacionalidade, algúns deles foron represaliados polo Estado Novo portugués, que viña resiendo Portugal desde 1932 baixo as botas de Antonio Oliveira Salazar, e precisamente tes agora aberto o libro. É un libro que eu recomendo a xente que o busque, porque están as fotos de Demetrio García na entrada e na saída, con 20 anos de por medio. Do 46 ao 65, máis que 20 parece que lle pasaron 50. Efectivamente, parece que entra o neto e que sai o avó, non? Así en menos de 20 anos, en 19 anos. 19 anos. En 19 anos. Pasa 19 anos nas mazmorras da PIDE, efectivamente. Sí, e outros foron enviados ao que na altura eran as colonias. A Cabo Verde. Efectivamente, sí, a prisóns onde, ademais, ian a Cabo Verde e non lle puñan as vacinas, que hai que por hoxe, cando vas a un país de outras latitudes onde pode haber patóxenos, non, transmitidos por insectos e por demais, pois naquela altura non. Entón, pois podemos imaginar as penurias que pasarían. E houve moitos cambedos, non? Este cambedo pasou a historia polo bombardeo, mas houve outros moitos, houve moita solidaridade. No propio libro falase do padre Batista, que acolleu a fuxidos na súa casa, outro padre tamén da zona de Montalegre, non? O Cambedo fica máis para a banda de Chaves, pola zona de Montalegre tamén outro que tamén pois acollía fuxidos e que inclusive lles buscaba onde ter casa, traballo, non? Así, porque ao final pois é un pouquiño o que lle pasou tamén aos que acabaron en América. A idea que tiñan era que o franquismo non ia durar e que en algún momento pois poderían voltar á terra, non? Moitos pois non voltaron e o franquismo durou inclusive cos tubos metidos pola boca abaixo. Sí, señor. Pois o que dura é a solidaridade galega ou portuguesa silenciada, como comenta Abraham. Toda a raya, xa o falamos un día, tendes o capítulo por aí pendurado do Couto Misto, xa sabedes o importante que é para este programa e para todo a cuestión galaico-portuguesa o tema da raya, e xa vedes un pouco a demostración desta solidaridade de xente que acollía xogándose tamén as súas castañas, porque non era fácil coller xente que viña do outro lado que estaba marcada polo réxime, e que representan unha das moitas historias, un deses moitos cambedos, pero sí que está claro, Abraham, que Cambedo en sí, este episodio do 46, que non se estuda, que non se sabe moito del, constituía un dos puntos álxidos de decir, oye, cuidado que o que pasou aquí non foi cousa pequena. Efectivamente, e cada vez que pois alguén dos que sufriron que sexa dos territorios que sufriron a guerra, pois nos diga aquilo de, bueno, en Galicia que non tuvisteis guerra, que desde o primer momento, non, iso tense ouvido moitas veces. Outro mito. Pois aquí o que houbo foi unha posguerra moi dura dende o momento 1. Sí. Digo que outro mito que desmontamos aquí no Historia e Historias, dásenos por desmontar mitos, somos así un pouco repugnantiños. Sí. Cambedo de raya, aquí no Galiportus, Historia e Historias. Seguimos. Historia e Historias, o voso espazo no Galiportus onde degrañaremos a historia con rigor e amenidade.